Boa tarde a todos e a todas, compañeiros, compañeiras, público que nos acompaña, xente que nos está vendo a través do canal de YouTube. Damos comezo este pleno extraordinario. O motivo desta urxencia é a adxudicación do expediente de contratación de saneamento de Entenza e outros asuntos que aproveitamos para traer a esta sesión plenaria. Antes de nada, na primeira dos puntos da parte resolutiva, darlle a benvida ao compañeiro Óscar, toma de posesión como concelleiro de Óscar Domínguez Sequeiros, o que llevou, ademais de dar a benvida, darlle a palabra. Óscar, cando queiras. Vale, gracias. Eu, Óscar Domínguez Sequeiros, xuro e prometo pola miña conciencia e honra cumprir fielmente as obrigas de cargo de concelleiro do Concello de Salceda de Caselas con lealdade ao Rei e facer gardar a Constitución como norma fundamental do Estado. Moi ben. Gracias por venir. Ahora che teño que pôr a medalla como mandan os cánones. Hombre, un aplausito. Bueno, Óscar, noraboa, porque eu creo que é unha honra representar sempre a veciñanza. Douche a benvida no meu nome, no nome do meu grupo de Movemento Salceda. Non teño ningunha dúbida de que vas a ser un bo concelleiro. A ti non te coñezo e a túa familia así, un poquinho máis. Sei que eres leal aos teus principios socialistas e, sobre todo, a Salceda, téndoche a man como alcaldesa para chegar a acordos polo obxectivo común que temos, que é o avance do noso pobo. Por elo, ademais, quero deixar constancia de que neste intre o Partido Socialista non conta con unha portavocía definida, acabas de incorporarte, é certo que a experiencia política tamén é limitada, pero estou segura de que incluso sen esa experiencia política tes a mellor das intencións para conseguir chegar a acordos. Considero, por todo isto, oportuno a retirada do punto da orde do día do orzamento, sinxelamente para que como novo membro poidas estudar o documento polo miúdo. Sei dos teus compromisos laborales, a túa escaseza de tempo en estas semanas, e creo que o xusto con este concelleiro, contigo, non sería así co PSOE de Salceda, co cal levamos negociando orzamentos nos últimos 4 meses, nos que as súas peticións, todas e cada unha, se ven reflectidas no documento de orzamentos 2025. Mantivéronse 7 reunións, a última pasado mércores día de xullo, antes da convocatoria desta sesión plenaria. A ter tamén en conta que tanto dende a Secretaría do PSOE de Salceda como do seu portavoz naquel momento, Xurxo, manifestaron que existía a intención de acordar os orzamentos, de que xa estaba o acordo sobre a mesa, pero por respeto, como digo, o novo concelleiro, retiro da orde do día o segundo punto, que era a aprobación inicial do orzamento para o exercicio 2025, agardando que poidas estudar o documento e facer as aportacións que consideres. Doulle a palabra aos portavocías do resto dos grupos, que me imagino que, igual que eu, queren danche a benvida. Partido Popular. Boa tarde, membros desta corporación, veciños presentes no salón de plenos e os que nos están vendo ou fan cando consideran a través das diferentes canles e redes. En nome deste grupo maioritario, Óscar, che damos a benvida a esta corporación municipal. Como ben se dixo, teño manifestado moitas veces, é de valorar e agradecer aos veciños que en cada unha das candidaturas se presentan as seccións municipais. Ás veces os veciños da PE non valoran que os veciños estean dispostos a dar a cara por diferentes formacións políticas. Sin eles, sin nós, pois a xente non tendría quen dar o seu apoio e, por lo tanto, non tendrían representación en esta institución democrática como é un pleno municipal, en este caso do noso Concello de Salceda de Caselas. Por lo tanto, desexarche os mellores dos acertos, que defenda o seu interés xeral e, ás veces, pois, a ideoloxía hai que deixalo ao lado e porse do lado dos veciños e, sobre todo, o interés xeral, que é o importante. Por lo tanto, enhoraboa e, como che trasladei fai uns intres antes de entrar neste salón de plenos, parabéns e moitos acertos. Movemento Salceda.
Bueno, sume máis palabras a que se pronunciou a alcaldesa, darche a benvida. A verdade que dá gusto que nos incorpore un concelleiro novo, ver caras novas, non é doado para a xente moza iniciarse nisto da política municipal, pero bueno, sei que ves que as mellores intencións, loitar polos veciños e veciñas de Salceda e para facer o maior ben común posible. Partido Socialista. Bueno, pois gracias por unirte ao grupo, gracias por acompañarme e prepárate que nos queda moito que remar. E por último, Tano Benega. Ben, boa tarde a todos e a todas. Benvido ao traballo municipal. Esperamos moito de ti, me parece que todos, non só os do teu grupo. Moi ben, pois agora que a corporación está ao completo e a representación veciñal tamén, cousa da que me alegro moito, gustaríame que agardásemos un minuto de silencio. Primeiro, a intención é darlle a palabra á concelleira de área de Benestar, pero creo que se fai necesario sumarnos a esa dor pola morte de Teresa, traballadora do SAF de Porriño, que nos encolleu a todos o corazón, que algo non se está facendo del todo ben. Creo que é necesario unión e medidas contundentes. Paso a palabra a Selene, e se vos parece despois guardamos un minuto de silencio. Boas tardes a todos e a todas, os aquí presentes, os que estades e as que estades na vosa casa. Como ben acaba de mencionar Loli, esta semana vivimos unha terrible noticia, eu creo que das peores que se poden vivir. O asasinato de Teresa, unha muller, unha profesional de tan só 48 anos de idade, mentras realizaba o seu traballo. Fai 4 meses, o 9 de marzo, foi asasinada unha educadora social, Belén, unha muller, unha profesional de tan só 35 anos de idade, mentras realizaba o seu traballo. Ambos asasinatos a mans de homes. A auxiliar de axuda a domicilio e a educadora social son persoas que realizaban traballos diferentes, con colectivos diferentes e con formacións diferentes, pero ambas eran mulleres. Ambas tiñan unha profesión feminizada e precarizada. Ambas estaban soas no seu posto de traballo. E ambas estaban completamente desprotexidas. Mañá, ás 12 do mediodía, na porta do Concello, unirémonos ao minuto de silencio convocado en solidaridade con Teresa e con toda a súa familia e achegados, aos que non podemos máis que intentar entender esa dor tan grande que deben estar sufrindo. Reivindicamos melloras das condicións laborais no eido do social, a unión das administracións para aumentar recursos necesarios que permitan que as mulleres do social poidan traballar con seguridade, que poidamos traballar con profesionalidade e que poidamos garantir o noso benestar mentras desenvolvemos as nosas profesións, pero tamén o benestar das persoas usuarias, o benestar dos menores e das menores que estaban no piso tutelado onde Belén traballaba e que tuveron que vivir ese terrible asasinato, e na vivenda da muller que Teresa coidaba, mentras o seu home asasinaba a súa coidadora. Sen recursos é imposible realizar os traballos. Estamos solas, estamos indefensas e soportamos cousas que nadie na súa vida ten que soportar, e moito menos cando realiza o seu traballo.
Compañeiros de portavocías, algunha palabra? Bueno, a verdade é que en situacións como esta, pois poucas palabras valen ou poden valer para rectificar, salvar vidas ou cambiar a historia recente en casos como que se acaba de comentar, ¿no? Por lo tanto, simple e llanamente, a nosa total repulsa como se trasladou a través das redes e como vimos facendo sempre. Creo que en isto non hai discusión ao respecto e lamentablemente, pois, e desgraciadamente, estas cousas suceden que non deberían, lóxicamente. Ojalá que non volva a suceder, pero a mente humana ás veces pois é como é, lamentablemente. Por lo tanto, tristes, e a nosa dor compartida coa familia e os achegados, e oxalá que sea a última que teñamos que recordar. BNG, PSOE. PSOE. Bueno, a nosa máis enérxica repulsa, comentar que tamén xa por casualidade hai uns meses denunciáramos a agresión a traballadora do SAT de Salceda neste pleno, por a información que nos chegara. Entón isto nos dá a entender de que probablemente, como sempre, vemos a punta do iceberg, probablemente realmente haya bastantes máis agresións e situacións incómodas para as traballadoras do servicio fogar co que realmente acaba saindo. Polo tanto, penso que si é necesario protocolo, e moitas veces pois entendo que haberá que saber, a parte da persoa a que a traballadora do servicio de axuda ao fogar vai, pois ao final vai haber tamén que controlar con quen vive, en que situacións están, e determinados factores, aínda que, como sempre, son cousas que, por desgracia, son incontrolables. É imposible unha efectividade do 100%, e nada, simplemente a nosa repulsa e agardar que non volva a suceder. BNG. Ben, eu repito as palabras que onte unha compañeira da CIGAR dixo na praza do Concello do Porriño. Teresa necesita menos minutos de silencio, máis berros, para que non haxa próximas Teresas. Berros que se exixan dunha vez protocolos que garantan que aquí acábase dunha vez coa precariedade do personal dos servicios de atención no fogar, porque é precario en todos os aspectos. Non é só as empresas as que teñen responsabilidade, sino tamén as administracións das que depende o servicio. Moi ben, eu creo que Selena Concelleira e todos e cada un de vos fostes claros, hai solucións, protocolos e, sobre todo, maior recurso para, precisamente, evitar estas situacións de vulnerabilidade. É fundamental que as administracións se unan e teñan claro que son necesarios os recursos para que este sector que é precario deixe de selo. Pasamos, se vos parece, ao punto 3, o expediente 1700/2025, a aprobación do recoñecemento extrajudicial de crédito número 3/2025. Vai defender o concelleiro de Facenda, Alex. Se ben, este punto xa foi debatido en sesións plenarias anteriores, polo tanto, pouco debate cabe. Mesmo así, abrimos quenda para o mesmo. Alex? Sí, teremos este recoñecemento extrajudicial de crédito 4 ao pleno. Bueno, xa se debatiu en varias ocasións este REC, digamos que o grande. E, bueno, paso un pouco pues, a explicar un pouco de onde ven cada cousa, ¿no? Falamos dun recoñecemento extrajudicial de crédito. Bueno, creo que a figura desta ferramenta xa a coñecemos, ¿no? Trátase de incorporar no novo orzamento pues, as partidas e facturas que quedaron sin pagar no anterior, ¿no? Por non haber crédito ou por non entrar esas facturas no mesmo ano. Neste caso, bueno, falamos de 1.131.195,93 euros
e divídese en diferentes listaxes, listados que tedes todos no expediente e que entendo que pudestes consultar. Por un lado temos facturas do ano 2024 por importe de 926.357,55 euros e temos tamén facturas do ano 2025, isto me refiro a facturas que se registraron no ano 2025 referentes ao 2024 por importe de 144.443,46, tamén facturas correspondentes a proxectos e subvencións do ano 2024 por importe de 12.502,84, unha partida de investimentos de 36.922,90 euros e depois distintas que xa non son facturas, sino que son outras cousas, como por exemplo o convenio coa Comunidade de Monte Sentenza para o uso da aula unitaria de 2.133,20 e o pago dos órganos colexiados de 3.306,78 e dos grupos municipais de 5.529,20. Isto, as dúas últimas listados son de referentes ao segundo semestre de 2024. Recordar tamén que, tratamos aquí do REC máis baixo dos últimos anos, reducimos a metade o anterior recoñecemento extrajudicial de crédito. Moito se falou neste pleno de contención de gasto, de minorar gastos superfluos. A labor e o traballo de contención de gasto deste goberno está sendo moita e está sendo efectiva, e de aí que, se no 2024 falábamos de 2.043.000 euros de REC, se no ano 2023 falábamos de 2,5 millóns de REC, neste ano 2025 falamos de 1.100.000 euros de REC. Penso que é unha reducción considerable e que, non fai falta máis que os números para explicalo. Dentro destas listados, destas facturas, hai grandes bloques de distintos conceptos. Por exemplo, en enerxía eléctrica son 113.606 euros, en limpeza 263.149, en combustible 16.000 euros, tamén en mantemento de parques e xardíns van ser 72.000 euros e, ao final, unha das máis altas que a xestión de residuos, que son 215.852, tras o famoso sablazo que Sogama nos clavou a todos, e ante a imposibilidade de subir ingresos. Pouco máis que explicar deste documento. Se tedes algunha dúbida, como nos anteriores plenos, pois non teño ningún problema en explicala. Si que quero aproveitar tamén para agradecer o enorme traballo realizado no Departamento de Intervención para tanto para o REC como para elaborar o orzamento que se traerá máis pa diante. E, non é un traballo de 2 días, é un traballo de moitas semanas, moitos listados que comprobar, moitas facturas que comprobar, por lo tanto, quero agradecer o traballo realizado. E nada, pouco máis. Se queres calquer pregunta, calquer aclaración. Partido Popular, tedes 5 minutos e me gustaría que se ceñisen a quenda do tempo establecido, non como noutras ocasións teña que chamarlle de maneira reiterada a atención polo incumprimento do regulamento. Adiante. Bos días a todos os veciños e veciñas que están presentes neste salón de plenos, así como os que nos siguen pola canle de YouTube. O reglamento, efectivamente, alcaldesa, é para cumplirlo, que temos que cumplirlo todos. Non é só uns e outros non, porque nadie está por encima do reglamento. Entonces, aplico o seu cuento. Primeiro, aquí a darlle a benvida ao compañeiro Óscar, benvido, ainda que é certo que ahora mesmo entrou usted nun terreno de areas movedizas, como se dice, dentro do seu grupo, ou do que queda do seu grupo. Pero, mire, vou dar un consello que xa na mesma línea foi o noso portavoz. Priorice os intereses dos veciños antes do partido. De verdad, eu pido que faga eso. Bien, entrando no debate, pois ben, temos aquí un reconocimento extrajudicial que conjuntamente co que se aprobou anteriormente, pois forman un total de 1.243.000 euros de facturas que deixaron sin pagar do ano 24. Esta é unha mostra máis da xestión do goberno, como decía o conselleiro Gales no último pleno, a xestión, alardeaba da xestión do goberno, do orzamento. Pois mire, esta é unha mostra máis da mala xestión deste goberno. Desde maio
febreiro do ano 23, vamos a, entre comillas, puso xa as facturas a cero, entre comillas, e en ano e medio, pois, partimos de cero, e xa teñen ustedes pendientes de pago, os 1.243.000 euros. Menuda xestión económica, señor concelleiro de área. E non o dicimos nós solo, vemos o informe de intervención e é contundente. Dice a señora interventora municipal: as facturas e gasto obxecto de reconocimiento extrajudicial que nos ocupan carecen de todo tipo de tramitación administrativa e contable e respecto dos cales non consta justificación da súa necesidade, fiscalización e utilización previa do gasto. Sigue dicindo a señora interventora: compre, en fin, señalar que serán por reiterados en este punto os reparos emitidos por esta intervención respecto do distinto gasto de carácter reiterativo e que fan referencia en especial á carencia de contratos para servicios ou suministros que, por a súa naturaleza de carácter reiterado, non poderán ser considerados como contratos menores, sen cumprimento da lei de contratos, fraccionamento de contratos. Sigue dicindo a señora interventora municipal: por último, advírtese que a asistencia de facturas sen tramitar ata a día da data determina, ademais de todo o anterior, o incumprimento da orden de prelación de tramitación dos expedientes establecidos pola Lei 39/2015, sin que se justifique adecuadamente o motivo da alteración. Non é cuestión de subvencións que hai que pagalas antes, non é cuestión, o pon claramente, sin motivo evidente. Reparos suspensivos, pois, que quere dicir isto? Pois que non procede seguir ca tramitación deste expediente mentre non se resolvan os trámites omitidos no procedimento. A señora interventora pon ben claro, con mayúsculas e en negrita: reparos suspensivos. Alá cada un que queira levantar ese reparo. Alá cada un ca súa responsabilidade. Dito isto, xa vou rematando, señora alcaldesa, o pago das facturas que aquí traemos ou trae o Goberno non é competencia deste pleno. Non é competencia deste pleno. Cando pasa a ser competencia deste pleno? Cando a alcaldesa e o concelleiro de área incumplen cos proveedores. O contratar servicios e traballos ás sabendas que non teñen os cartos para poder pagarlle. Pero o que incumple cos proveedores é a alcaldesa e o concelleiro diario. Ninguna responsabilidade teñen os grupos que estamos aquí na oposición con estas facturas, porque nin nós contratamos os traballos, nin nós adjudicamos a dedo ningún traballo de ninguna obra e servizo. Por lo tanto, a responsabilidade é única e exclusiva do Goberno. E o que se pretende con isto, porque xa é a terceira vez que ven a pleno, se non lembro, é derivar a responsabilidade aos grupos de oposición. Ese é o que pretende a alcaldesa. E iso non é así. A responsabilidade é da alcaldesa e o concelleiro de área que trataron os traballos e os servizos. A nosa posición, remato, xa alcaldesa, non sei como vou de tempo, remato. Pois queremos deixar claro que este grupo... Por non variar, pásase do tempo. Queremos deixar claro que este grupo pois non vota en contra de votar aos proveedores, nin as empresas, porque eles non teñen a culpa. A maior parte, algúns saben do tema, pero a maior parte desconocen. De feito, entran por registro numerosas peticións de que se lle abone as facturas que hai pendientes. Registro escritos dirixidos á señora alcaldesa como responsable dos pagos deste concello. Por lo tanto, non mantemos a mesma línea que ata ahora. Este tipo de barbaridade de reconocimientos non se pode admitir. Gracias polo tempo de Masía, alcaldesa. Xa sei como vai descontar. Como sabe que yo vou descontar un minuto, efectivamente. Partido Socialista? Bueno, o tema do REC xa levamos dito desde este grupo que unha forma de actuar que debe irse limitando ao máximo, eliminando. Entonces, por iso, a noso interese en que os futuros orzamentos se adecúen o máis posible o gasto real, os ingresos reais e as necesidades reais.
E, bueno, como isto creo que xa a terceira vez que se debate, tampouco hai moito máis que engadir. Grupo Mixto, BNA. Ben, como acaba de dicir o voceiro do Partido Socialista, xa é a segunda ou terceira vez que temos o debate sobre este mesmo punto. Nós mantémonos na mesma posición, estamos totalmente disconformes co xeito de elevar as cousas. Agora, o que tamén temos claro é que os fornecedores de servicios non poden deixar de cobrar. Segunda quenda, 3 minutos, Alex. Sí, pouco que engadir, non? Ao final, o bo disto é que a acta, para redactar a acta, se poden copiar a anterior, porque Joaquín, ao final, ten o mesmo discurso de sempre, non? R que R. Garde silencio, señor Santiago. Insisto, Non interrumpa, por favor, e sexa educado. Insisto, bueno, como dicen tanto o Partido Socialista como o Grupo Mixto, non? Bueno, xa se debatiu en varias ocasións. Ao final, aquí trátase de pagarlle ás empresas e os proveedores por obras e servicios que están realizados. E, bueno, ao final o PP tanta excusa en dicir que o que non queren e non é pagar, bueno, ao final van enseñando a saya, non? Entón, bueno, pouco máis que engadir. Aquí trátase de pagarlle a empresas que realizaron os seus servicios e, bueno, o PP decidirá se está a favor disto ou en contra. Segunda quenda e ten exactamente 2 minutos e 15 segundos, porque apuntou Santi que levaba a conta que gastou 45 da primeira. Señora alcaldesa, perde máis tempo vostede en controlarme o tempo a min que en darlle resposta aos veciños. Home, por favor, home, por favor. Por favor, pero bueno, siga así que está ben. Veña, Joaquín. Señor Alejandro, si o mesmo discurso. Dice usted que nós temos o mesmo discurso. O expediente é exactamente o mesmo. Non cambia ni unha coma. Vostede dixo exactamente o mesmo que dixo fai 4 ou 5 meses. O expediente é o mesmo. Que quere que lle diga? É o mesmo. Falo, aquí o debate non é, nadie está poñendo en duda se os traballos están feitos ou non. Aquí o debate é quen é o responsable de encargar traballos, suministros, ás sabendas que non lle pode pagar en tempo e plazo. Lembro que a lei pon 30 días. Quen é o responsable? O Partido Popular? Eu creo que non. Ni nós encargamos os traballos, nin os servicios. Vostede é un dos responsables. Vostede, porque tiña que dicirlle a empresa ou proveedores cando lle van a pagar. É certo, como dixo antes, que algúns, poucos, saben da maniobra, pero outros non. E repito, aí están os escritos que entran por registro reclamando a deuda. E non van dirixidos ao Partido Popular, van dirixidos á señora alcaldesa e a vostede, para que lle paguen os traballos que vostedes lle encargaron. Vostedes lle encargaron, non este grupo. Xa me dá o tempo na próxima. Bueno, teño que decir que esta vez cumpliu co tempo que lle sobrou. Antes de votar o punto, non vou deixar pasar por alto algún dos seus comentarios, señor Joaquín. Faime moita gracia, porque despois de máis de 30 anos de concelleiro, sobre todo os seus consellos, non? Consejos vendo que para mí non tengo. Hai que tomar boa nota deles. Que facturas vostede non pagaría dese recoñecemento extrajudicial de crédito? Me encantaría saber cales deixaría fora. A que proveedores ou persoas autónomas deixaría fora sen pagar habendo crédito para facelo? Me encantaría saber a resposta. Vostedes contratan a dedo, vostedes non controlan os servizos. É que eu creo que non se está analizando o problema de fondo e de por que Salceda ten este REC, e é precisamente pola falla de financiación. Necesitamos máis ingresos, posto que prestamos moitísimos máis servizos. Vostedes, claro, fan outras cousas, como a Lei Montoro, o teito de gasto, e todo o que está saindo do que fan os ministros, beneficiando a bancos, a empresas privadas, a eléctricas, todo o que estamos descubrindo estes días.
ese é o debate de fondo, a financiación de Estado aos concellos, que nos teñen pero asfixiados, absolutamente asfixiados, incluso impóndonos teitos de gasto. Claro, o resultado é este, porque non somos responsables ca veciñanza e os servicios hai que seguir prestándos, sí, efectivamente, e os traballos hai que seguir facendo, sí, efectivamente, por iso somos goberno, porque os veciños e veciñas teñen o dereito de ser atendidos. Ese é o debate de fondo, non é outro. E tamén me gustaría saber, porque sempre fai o mesmo, o seu argumentario sempre o mesmo, tira a pedra, esconde a man. Quero saber que empresas pediron a execución do pago de facturas, porque dixo numerosas peticións, quero saber cales son. Diga os nombres, por favor. Quero saber cales son esas numerosas empresas que exixen a petición de pagos. E non vale que o argumento sempre sexa o mesmo. A culpa non é dos proveedores, a culpa é do concelleiro de alcaldesa, non. Ustedes teñen representación nesta sesión plenaria e aquí se vota a favor ou non de pagarlle aos proveedores, as empresas proveedoras e as empresas autónomas polos servicios que fixeron. Non carguen as responsabilidades sobre os demais. As empresas proveedoras, non me interrumpan que eu non o fixen con vostedes. As empresas proveedoras saben quen vota a favor ou non de pagarlles. E agora sí, votamos e que cada quen quede retratado. A aprobación, non me interrumpa que eu non o fixe. Como preguntou antes, se quería que lle contestara. Eu non o interrumpín. E o pleno, como antes dixo que quería que lle contestara, o pleno dirixo e se quixera daríalle a palabra. A adxudicación, perdón, aprobación de recoñecemento extrajudicial de crédito número 3/2025 pertencente ao expediente 1700/2025. Votos a favor? Abstencións? Votos en contra? Sae adiante o recoñecemento. Bueno, produces empate, efectivamente. Votamos de novo. Votos a favor? PSOE, Movemento Salceda. Abstención? Do BNG. Votos en contra? Partido Popular. Vale o voto de calidade da alcaldesa, polo tanto, apróbase este recoñecemento de crédito. Pasamos ao punto 4, expediente 647/2025, adxudicación do expediente de contratación da obra contemplada no proxecto de obras denominado Saneamento de Entenza. Vai defender o punto concelleiro de Axenda Ecolóxica e Saneamento, Marcos Troncoso. Ben, boas tardes a todos os membros e membras da Corporación Municipal, aos veciños que nos ven dende sala e tamén dende a canle de YouTube. Por suposto, tamén sumarme a benvida ao compañeiro Óscar. Pois ben, neste punto do orden do día traemos a aprobación, a adxudicación do expediente de contratación da obra de contemplada no proxecto de saneamento en Entenza. Por fin, sei que moitos dos veciños e veciñas estades desexando e nos tamén que arranquen as obras do saneamento. Un expediente que comeza o 21 de novembro do 2024, finais do ano pasado, coa aprobación do proxecto en pleno, o proxecto denominado Saneamento de Entenza, un proxecto que ascende a 875.000 euros e que, bueno, trouxemos a aprobación en pleno porque cando nos enteramos de que a Deputación iba a abrir unha nova vía de financiamento, que é o plan que nos chamamos Plan Extra, Plan Provincia Extraordinaria, e que posteriormente, o 7 de marzo de 2025, pois tivemos a boa nova de que se nos concedeu esta subvención por un importe de 700.000 euros que completaríamos con eses 175.000 euros con cargo ao Plan máis Provincia. Ben, o 24 de abril trouxemos a aprobación en pleno expediente de contratación e o 30, escasos días despois, o 30 de abril, pois abriu a convocatoria de licitación a través da plataforma de contratación pública de Galicia, non? O prazo de final de presentación das ofertas foi o 3 de xuño,
houve unha pequena alegación por parte da Federación Galega de Construcción porque había algún defecto nos pregos e, bueno, se subsanou e se ampliou ese prazo. O resultado foron 14 ofertas, 14 empresas interesadas en realizar a obra de saneamento na parroquia de Entenza. Ben, os criterios de adxudicación foron o precio máis baixo, contaba un 10%, as melloras, que era máis treito de saneamento, que contaba un 80%, e os prazos de garantía da obra, que puntuaban un 10%. Pois ben, destas 14 ofertas se fai un baremo, hai unha ecuación moi complexa, que o que fai obtense unha media de todas as ofertas que se fan e a que quedan por debaixo dese importe, digamos, que incurren nunha baixa temeraria. Pois houve dúas empresas que incurriron nesa baixa e que se lle deu un prazo para subsanar, para justificar por que esa baixa, non? Unha delas os informes técnicos consideraron que non se garantía a solvencia da empresa e as características tanto de calidade como capacidade técnica da empresa e os antecedentes e as experiencias. É un informe técnico bastante contundente que deixa bastante claro que esta empresa non se garantizaba esta justificación e a mesa de contratación sempre seguindo estes informes técnicos, ao final a proposta de adxudicación quedou na empresa Construcción Vale, SL, obtendo a máxima puntuación, 100 puntos de 100, non? Unha oferta de 683.252,19 euros, IBE incluído, é dicir, unha baixa de 173.597,82 euros, que nos consultaremos e intentaremos que se poida reinvertir na propia obra, facendo máis metros de saneamento e que collan a cantas máis casas mellor, e nos ofrecen unha garantía de 4 anos. Pois ben, a garantía xa está depositada. Ahora teremos a aprobación a pleno este expediente de contratación para posteriormente publicalo, se sae aprobado. A adxudicación hai que publicala no perfil do contratante e formalización do contrato e posterior publicación de novo, e se todo vai ben, pois nas próximas semanas por fin poderemos arrancar co saneamento de Entenza. Palabras, Partido Popular. Ben, quería antes de empezar neste tema, este asunto, recoñecer públicamente ao señor Xurxo que volva a ser el mesmo. O demostrou fai unhas semanas e hoxe o volveu a demostrar co seu voto, o señor Xurxo. Xa o coñecían a Entenza, pero agora xa Salcedo empeza a coñecer máis. Dito isto, dende este grupo mayoritario da corporación, decimos sí ao saneamento de Entenza, pero decimos sí ao saneamento de Entenza de toda a parroquia. E decimos non a este proxecto tal e como está redactado. Sí a maioría deste proxecto, pero non a todo o proxecto tal e como está redactado finalmente. Insisto, por se alguén xa fai interpretacións erróneas e se bota máis a cabeza e non escoita e non interpreta o que este portavoz di. Sí a maioría deste proxecto, pero non a todo o proxecto tal e como está redactado finalmente, porque non recolle ningunha das nosas propostas de mellora que darían máis servizos a máis vivendas, simplemente facendo máis eficaz e eficiente dito proxecto. Unha vez máis, o sectarismo dun goberno minoritario impide deixar claro no propio proxecto por onde e a quenes vai beneficiar unha inversión tan importante de saneamento que vai a pagar na súa totalidade a Diputación de Pontevedra. No mes de novembro presentamos un documento en pleno de melloras para este proxecto, pero ningún deles foi atendido por parte do goberno minoritario. Proxecto ineficiente, como decía, en canto a metros de balde por non recoller ningunha súa vivenda neses metros executados. Proxecto moi mellorable no seu percorrido. Proxecto que atende a unha sola vivenda, por exemplo, con metros e metros de saneamento e deixa atrás máis de 10 vivendas pegadas a un dos colectores xa existente. Casualidade, verdade? Proxecto que dá voltas e curvas para chegar a un grupo de vivendas cando se podería aforrar
eses metros, chegando igualmente a esas vivendas a través do outro ramal xa contemplado neste proxecto. É dicir, un proxecto mellorable en canto a metros, vivendas recollidas e atendidas. Non sabemos onde van a executar esas posibles melloras das que se falan. No propio plego de contratación xa advertimos que vostedes deixaban a súa decisión eses posibles aumentos sen ningún tipo de criterio e valoración, é dicir, sin transparencia e sen luz para todos e cada un dos veciños de Entenza e desta corporación e dos acedenses en xeral. Por iso o noso grupo non apoiou eses pliegos de contratación onde vostedes decidirán a quenes e a quenes non lle van a facer xonamento con esas posibles melloras. É dicir, posibles cacicadas ad hoc para entendernos a dedo. A ti sí, a ti non. Asignación inicial á empresa adxudicataria con baixa temeraria, é dicir, indo por baixo do propio custe da obra a realizar, dando lugar a posibles aumentos de custes durante a propia obra. O tempo non lo dirá, como moitas outras obras que vostedes adxudicaron. Para entendernos ben, hai moitas posibilidades de que aparezcan facturas a posteriori da execución e finalización da construcción de dita obra, é dicir, aumentos do importe inicial que de por sí un xa pode casi dar por feito que non se vai a axustar ao mesmo. Non somos adiviños, lóxicamente, pero por desgracia xa nos teñen acostumbrados a este xogo moi perxudicial á transparencia e ao interés xeral dos acedenses. Por iso, remata a miña primeira intervención como empecéi. Sí ao saneamento de Entenza, sí ao saneamento de toda a parroquia de Entenza e non a este proxecto na súa totalidade. Pero, lóxicamente, sí ao saneamento de Entenza. Partido Socialista. Bueno, evidentemente, o proxecto, primeiro, non é saneamento de Entenza, é saneamento dunha parte, quedan partes da parroquia ás que non lle chega o saneamento. Xa se falou nas distintas comisións que é mellorable, que quedan zonas ás que se pode chegar, pero entendemos que é un avance. Grupo Mixto, BNA. Ben, eu polo que escoitei na comisión, as posibles melloras quedaban pendentes de discutir coa empresa sobre o terreo. A priori non teño por que pensar de que eso vai dar a un xogo de intereses en que se decida desde o goberno local a donde chegar e a donde non chegar no que non consta no proxecto original. Non temos por que pensar iso. En todo caso, si así é, seguramente teremos ocasión, si se dá esa situación, de volver a falar aquí neste pleno. Ben que é certo que non é o saneamento de Entenza. Entenza ten bastante máis que 100 e pico, 115, 120 vivendas que en principio cubre este proxecto. Agora, hai que reconocer que é un paso importante no saneamento dunha parroquia que ata agora prácticamente era inexistente. Daí que non teñamos problema ningún, nin duda ninguna, en que imos apoiar esta proposta. Segunda quenda. Marcos. Bueno, agradecer a Tano en todo caso que traia un pouco de sensatez aquí a este tema, non? Dende logo, con 875.000 euros, xa nos gustaría nos poder sanear a toda a parroquia, que máis quixéramos nos, pero, por desgracia, non é. Temos o proxecto de saneamento integral da parroquia, traballamos xa dende hai bastantes meses, incluso anos, nelo, pero é certo que con esta financiación que conseguimos, despois de tanto loitalo, é certo que, temos que adaptar ese proxecto a esta cantidade que tiñamos, sempre con criterios técnicos. Aquí non nos vamos por interese nin particular, nin persoal, nin político, nin moito menos. Creo que nese sentido somos bastante transparentes e nese sentido, nós sempre nos guiamos no que nos digan os técnicos. Hai unha dirección de obra, hai unha enxeñeira que ela é a que, baixo os seus criterios totalmente técnicos e de experiencias no sector, os que nos dicen, oye, facendo estes tramos, o sea, no menor tramo
coa menor inversión, pois intentar enganchar máis casas posible. Esos sempre os ratios nos que nos movemos. Non sei, Santiago, por que tanto nos dices en que queredes saber que casas vamos a enganchar, que non casa... Díganos vostede que casa quere que enganchemos. Hai algunha casa que quere que enganchemos en particular? Nos vamos sempre seguirnos por criterios técnicos, puramente técnicos. O que nos diga a dirección de obra que é mellor executar por aquí ou por ali porque é máis rentable, máis eficiente, pois así o faremos. E será así. E se vos pensades que non sea así, pois, por suposto, estades en todo o vosso dereito a denuncialo ou a criticarnos ou o que queirades. Creo que neste sentido somos bastante transparentes e intentamos sempre traballar no beneficio dos veciños e veciñas. Segunda quenda, Partido Popular. Empezo como rematei. Sí ao saneamento de Entenza. Iso non quere decir que en un pleno, públicamente, repita o que dixemos con antelación respecto a este proxecto. É clarísimo. Me dicimos vostede, pero se non presentamos melloras do proxecto. Que estamos no certo 100%, seguramente non. Pero en nada, oiga, por favor, aí onde se mira a vontade de intentar mellorar un proxecto, cando un presenta alternativas, pero viables, o mellor non o 100%, pero o 80%, o 70%, o 50%, pero nada, en serio? O sea, me está dicindo vostede que non é posible facer o ramal das casas que quedan fora no lugar da feira, que non é posible modificar o ramal no Barreiro que accede aos chalés indo polo outro ramal, que non é posible recoller as casas da Carrilla que quedan fora indo por outro lado ou aumentando ese ramal. Pero en serio? E iso significa que este grupo está en contra do saneamento de Entenza? Este grupo está a favor de mellorar o proxecto, por iso dixemos públicamente fai moitos meses. Pero vostedes, como sempre, non aceptan ninguna proposta porque non aceptan que os demais lle deamos proposta de mellora. E aí iso é onde demostran vostede o sectarismo de que non recolla ninguna proposta de mellora. Se non é bo para este grupo, señor concelleiro, señora alcaldesa, que é a máxima responsable, non vostede, senón que é bo para os veciños de Entenza, que cos mesmo diñeiro se farían moitos máis vivendas e moitos máis servizos. E por eso, yo dixemos públicamente, yo reiteramos, e dixemos que queda recollido no proxecto. E vostedes non fixeron caso. E por eso digo que vostedes van a decidir libremente, sin ningún tipo de criterio de valoración técnica, porque non está recollido en ningún documento público, en ningún, salvo que vostedes dialoguen e falen ca empresa, en ningún, donde nos podamos amparar e valorar que vostedes van a decidir por donde, que modificacións de ramales ou de novos ramales van a facer en función de que. E vamos a ver os aumentos da obra, vamos a verlo. Por lo tanto, termino, señores concelleiros. Está ben claro o noso posicionamento, estuvo claro na aprobación deste proxecto, estuvo claro na proposta de mellora, está clarísimo no que votamos no pliego de condicións e está clarísimo na miña intervención no día de hoxe. Sí, o saneamento de Entenza, a pesar deste proxecto moi mellorado, dun proxecto que podría ser moi mellorado. Nada máis. Partido Socialista. Simplemente intentar facer as melloras posibles durante a execución e lembrar que este grupo presentou hai tempo unha moción para que fondos da Confederación Hidrográfica destinados supostamente á senda de Entenza se dedicaran a facer uns tramos máis en zonas da parroquia que quedan fora deste proxecto e, por suposto, adiante co saneamento. Grupo Mixto. Pois antes de votar este expediente, a adxudicación de contratación, non vou pasar por alto algunha das cousas que dixo o portavoz do Partido Popular. Primeiro, o tan traído e manido sonsonete de que son fondos da Deputación, como se o Concello non pintase absolutamente nada. Eu quero lembrarlle ao portavoz do Partido Popular que os fondos da Deputación son diñeiros de todos e de todas vos. E que parece que o fai agora, como é a Deputación do Partido Popular, parece que o fai todo a Deputación do Partido Popular. Non, este goberno é quen decide o que se fai con eses fondos que son dos vosos impostos. Porque sí, ademais sempre se molesta en anuncialo con antelación
para ver, bueno, pois si a veciñanza lle compra que o logro é do Partido Popular. Non é así, o logro dos veciños e veciñas que son quen contribuyen ás arcas para que estes proxectos se leven adiante. E máis, un proxecto, este plan extra, que o Partido Popular quería dedicar á construción dun pabillón cando nós tiñamos claro que a prioridade era o saneamento de Entenza. Tampouco vou deixar pasar por alto o que acaba de decir. Vostede pensa que o ladrón, pensa o ladrón que todos son da súa condición, que non vamos a cometer esas melloras, que vamos a caciquear, iso están acostumbrados outros, con treitos e con persoas para garantirlle ou non o saneamento. Os nosos criterios son técnicos e nos sentaremos a valoralo cos partidos que nos deron a alcaldía e decidiremos criterios políticos e técnicos para levar adiante eses 450 metros de saneamento que ian nas melloras, máis a reinversión, si posible. Eu que non son técnica, que non son enxeñeira e non podo decilo, deses 173.597,82. Con eses criterios técnicos e ca decisión política dos tres partidos que decidiron que eu fora alcaldesa, tomaremos as decisións que sexan máis acaídas para Entenza. Dito isto, sabe vostede o que é perxudicial para Salceda? E sobre todo para Entenza? Que a Xunta de Galicia devolva fondos europeos cos que sí se poderían acometer a totalidade do proxecto de saneamento de Entenza e de Soutelo. Iso sí que é perxudicial. Iso sí que é perxudicial. Debería defender máis ese consello que lle deu antes a Óscar. Debería defender máis os intereses da veciñanza e non tantos do seu partido. Dito isto, estamos de noraboa porque unha obra tan desexada, tan necesaria e que este goberno mais o PSOE e o BNG tiñan como prioritario que era o saneamento, por fin vai ser unha realidade nas vindeiras semanas. Adxudicación do expediente de contratación da obra contemplada no proxecto de obra denominado saneamento de Entenza. Votos a favor? Votos a favor de toda a corporación, cousa da que me alegro, unanimidade. Pasamos ao punto 5, expediente 989/2025, ratificación do apartado primeiro da resolución 2025-0918 de aprobación do proxecto de execución de cambio de pavimento e extensor montacargas na Praza de Abastos. Vai defender este punto a concelleira de Comercio, Selene. Selene, cando queiras. Ben, neste punto vimos a ratificar o primeiro apartado da resolución do 2025-918, onde se aprobaba o proxecto de execución de cambio de pavimento e ascensor montacargas na Praza Abastos. O 24 de abril deste ano aprobamos nesta corporación o proxecto de obra denominado Memoria Valorada de Execución de Cambio de Pavimento e Ascensor na Praza Abastos. Un proxecto que ascendía a un orzamento base de licitación de 226.896,30 euros. Ben, tras ir avanzando en que o cambio do chan da Praza de Abastos e a instalación do montacargas deixe de ser parte do papel e se convirta nunha realidade, Carlos Álvarez, que foi o arquitecto redactor deste proxecto, foi engadindo unha serie de documentos que, a pesar de que manteñen pois os mesmos traballos a realizar, as medidas, as accións e os importes económicos da memoria que xa se aprobou, sí que aportan datos técnicos que dan maior concreción, facendo viable a execución das obras. Dende aquí, pois nada, agradecer unha vez máis o seu traballo e a profesionalidade para axilizar os tempos ao máximo para que poidamos cumplir cos prazos que esta subvención marca, que son bastante axustados. Conta con informes técnicos favorables e é un proxecto que respeta por completo todo o que esta corporación acordou coa aprobación da súa memoria o 24 de abril. Palabras, Partido Popular. É curioso, señora alcaldesa, para unhas cousas os grupos que fixeron a alcaldesa, para outros o Partido Popular é quen lle ten esa cara as castañas do lume. Xa lle sabe vostede que para iso non estamos nós. Nós estamos para outras cousas, para votar a favor do interés xeral, para defender o que dixemos públicamente avalado nas urnas polos acedenses
e sobre todo para defender o interés xeral, cousa que vostedes en función de que situación se atopa, verdade, se dirixe a unha bancada ou a outra. Entonces, por eso discrimina este grupo para mellorar o proxecto, aínda que o presentamos por escrito de saneamento de Entenza, como dixo públicamente, pero sin embargo quería que o Partido Popular aprobara as facturas que a señora alcaldesa contratou sin o aval nin dos seus grupos que a fixeron a alcaldesa. Pero, bueno, vostede mesma se retrata en cada pleno. Mire, o Partido Popular non cambia de voto, señor Alejandro, señores de momento Salceda, non como outros que de un día para outro cambian de voto en función do seu interés particular ou a saber que intereses. Nos non. Nos votamos a favor deste proxecto, presentamos mellora dese proxecto e dixámoslo en pleno e o manifestamos hoxe e votamos a favor do proxecto. E, por lo tanto, non sei por que se sorprenden vostedes. O sorprendente son as súas decisións e as de outros. En cuanto a Plaza de Abastos, miren, isto é exactamente o mesmo ou parecido ao proxecto de saneamento de Entenza, as reformas de algún proxecto de rúas que vostedes aprobaron recentemente, etcétera, etcétera, verdade? Cando un fai propostas de mellora, discrepa co proxecto, pero acabo apoiando porque o que vostedes traen a pleno e, polo tanto, defendendo o interés xeral de mellorar o que existe, votamos a favor, pero insisto, non quere dicir que discrepemos co proxecto en sí, pois isto da Plaza de Abastos, pois exactamente o mesmo, non? Quanto diñeiro vamos a acabar invertindo nestas reformas que levamos feito nos últimos 12-15 anos na Praza de Abastos? Fai moitos anos eu xa dixen que había que facer un gran proxecto completo do edificio en sí e non ir aos remendos e aos anacos e facendo proxectos en función das convocatorias que haxa ou das ocurrencias de turno de certas personas. E así o que estamos facendo é pois ir parcheando e mellorando a plaza aos poucos sin ter un proxecto definido dende o inicio e facelo por fases. E poño un claro exemplo, miren vostedes que non me doen prendas en dicilo, e lóxicamente, como é natural, habrá xente que lle guste máis ou menos, e cada un lóxicamente está na súa decisión, como non pode ser de outro xeito, non? Pero me ven a mente o proxecto que fixeron recentemente no Concello Veciño de Tui. Ese é un proxecto completo de reforma dunha praza de Abastos. Claro, se planteamos a corto plazo vamos invertindo 200.000, 300.000 e vamos empatando anacos e proxectos de mellora e ao final o resultado é o que é. Que a Praza de Abastos mellorou nos últimos anos? Por suposto, co voto de toda a corporación municipal. Que o proxecto que necesitaba a Praza de Abastos é este? Ao noso entender, non. Nos faríamos outro proxecto completamente diferente. Pero o goberno trae a pleno e someta a pleno estes proxectos e eu non tengo outra alternativa que discrepar con eles públicamente e, lóxicamente, dar o respaldo para que siga mellorando esa Praza de Abastos. Que é o que vai a pasar no día de hoxe? Por suposto que estamos de acordo en mellorar o chan, o piso desa Praza de Abastos, por suposto. E por suposto que estamos a favor de dotala dese montacargas que comunique a planta baixa o soto coa primeira planta. Fai moitos anos fixamos tamén unha proposta de cambiar radicalmente o uso dese soto, desa Praza de Abastos. Fai máis de 12-15 anos que o fixemos, nada se ten feito ao respecto e sigue tal como está. Bueno, pois alá vostedes. Nós seguiremos votando a favor do interés xeral, a pesar de que non sería o proxecto que nos gustaría facer completamente desa Praza de Abastos. E non é unha obra faraónica dun día para outro, é simplemente ver a necesidade real de facer un proxecto completo, insisto, de todo o edificio, planta baixa e planta superior, etcétera, etcétera, e ir facendo por fases según se poida facer. E así, en 10-15 anos, un terminaría de facer un proxecto completo e ter unha Praza de Abastos de primeira calidade. Por lo tanto, dito isto, o noso voto vai ser favorable. Partido Socialista. Bueno, entendendo que complementario as obras que se levan facendo, pois tampouco é moito máis que dicir, xa está debatido en comisión e xa se falar. Grupo Mixto. Ben, o que se nos trae aquí non difire do que se nos presentou hai 2-3 meses aproximadamente. As necesidades ninguén as nega, eu non vou falar do pasado porque non temos información nin documentación, pero en todo caso, se a necesidade existe e isto atense o que aprobamos hai 2 ou 3 plenos atrás, desde logo non vamos a apoiar ninguna excepción. Segunda quenda, Selene. Por concretar e aclarar unha vez máis das incongruencias que dice o Partido Popular, recordarlle unha vez máis, como xa fixen no pleno anterior, de que xa existe un proxecto completo para a Praza de Abastos.
O que se está facendo é executar ese proxecto por fases, garantindo as diferentes subvencións que van salindo e as que vamos cumplindo, e recordarlle que gracias a que temos un proxecto completo para a Plaza de Abastos permitiu que en 11 días, xa o dixen na vez anterior, que en 11 días pudésemos presentarnos a unha subvención de concorrencia non competitiva, é dicir, os fantásticos criterios que a Xunta de Galicia saca para que gañen as subvencións os que sean máis rápidos e non os que sean mellores. Non pasa nada, colleunos unha vez máis cos deberes feitos, cun proxecto da nosa Praza de Abastos completo, que vamos facendo por fases que son consensuadas cos praceiros e cas praceiras, tendo en conta as súas demandas, tendo en conta as súas necesidades. Evidentemente sería fantástico poder facer unha obra grande e que cumplise todas as súas necesidades, pero facemos o que podemos tendo en conta os criterios que a Xunta de Galicia neste caso nos impuxo. Creo que bastante ben feitos, porque 11 días, xa yo dixen no pleno anterior, recordo yo que son bastante poucos. E falando da Plaza de Abastos de Tui, evidentemente non podemos negar que é unha obra maravillosa e que é ben bonita, pero tamén lle animo a vostede a que fale cos praceiros e cas praceiras da nosa Praza de Abastos e dos que están ali, e que valoren realmente a funcionalidade do mercado e os resultados económicos para ver en que aspectos se pode mellorar ou non. E tamén, gracias a esta subvención que recibimos que nos permitirá facer estas obras, podremos seguir estudiando, analizando os diferentes factores para que traballemos en futuro e que podamos seguir mellorando o comercio e que a Praza Abastos sea un elemento vertebrador do comercio do noso concello. Segunda quenda, Partido Popular. Sí, vese na súa intervención que unha vez máis molesta que digamos que é mellorable, é dicir, que aquí non sei que problema hai en dicilo, non? É dicir, oiga, o proxecto está firmado en junio deste ano 25 polo arquitecto. Bueno, fala vostedes, é dicir, claro, podemos ter un proxecto aí tal, pero resulta que está firmado polo señor arquitecto en junio deste ano 25. Bueno, vale, usted mesma. Iso quere dicir que se mellorou, xo dixen antes, claro que se mellorou a Plaza Abastos, co voto deste grupo tamén, señora concelleira. Pero iso non significa que as cousas se poden haber feito mellor. É dicir, nós discrepamos coa bancada que se cuxou. Vostede está se fixado na bancada de nós que está, sí, viu o remate desa bancada, lle parece estupendo. Vale, perfecto, pois con esa cuestión, pois me refiro a iso. Vostede está de acordo coa altura que che deu o teito sin deixar entrada natural de luz, deixar moito máis alto o teito, o color do teito, etcétera, etcétera. Pois bueno, pois son discrepancias e non pasa nada. E iso quere dicir que un estea en contra de mellorar a Plaza Abastos? Non, simplemente está en desacordo co proxecto en sí, pero non pasa nada. Nos, se estuéramos en desacordo en todos os aspectos, votaríamos en contra. Sin embargo, estamos apoiando cada vez que ve un proxecto de interés general, independentemente de que non esteamos de acordo co proxecto en sí. E quedou claro, non faríamos ese proxecto, pero é o proxecto que o goberno truxe a este pleno, punto, é o que hai, lamentablemente. Gracias. Partido Socialista, BNG. Pois antes de pasar a... Sí, podes pechar. Por aclarar, non me molestan que digan que as cousas son mellorables. De feito, gústame que trayan propostas. Pero gustaríame que as propostas fosen propostas e non críticas, porque criticar a bancada de aceiro inoxidable que non quedou ben rematada ou que a altura do teito non é adecuada a toro pasado é moi fácil. Eu da miña casa tamén podo criticar moitas cousas que non me gustan, porque unha casa despois de feita, se se fai outra vez, seguro que se fai completamente diferente. O que me molesta non son as aportacións nin as críticas constructivas. A min gústame porque me gusta aprender e non teño ningún problema en recoñecer os erros. O que me molesta é que vostede diga que vamos improvisando e que non temos un proxecto ou unha liña de traballo fixada, cando é mentira, cando hai un proxecto base, que o que se fai é dividir por tramos para conseguir financiación. Iso é o que me molesta, non que vostede faga todas as aportacións que creo que é para o que está, para aportar e para intentar mellorar Salceda. Bueno, a min... moi ben defendido, Selene. A min vai a permitir Santi arquitecto, Santi enxeñeiro, Santi de todo. Santi de... Non é maleducado, eu creo que non estou... Eu creo que non me interrompa.
Eu gardo silencio cada vez que fala vostede. E eu tamén, cando me trata con educación, un respeto. Quen se cree vostede que é? Un respeto. Hasta aí chegamos, Eu xa dixen que eu non hasta era aí nin chegamos. arquitecta, Un respeto. nin enxeñeira, eu reconocino. Xa lle aclarou a concelleira, é un proxecto único con 3 fases. Eu entendo que se vostede fai un orzamento hai un ano, os prezos cambian, non? E que sobre ese orzamento que xa está fixado pois para un evento, pode cuantificalo hai un ano nunha cuantía e logo hai que reformulalo, que é o que facemos nós cos proxectos. Reformulalos en base a un proxecto único. Nos temos clara a estrategia, pero sabe o mellor da estrategia? É que vamos da man sempre cas necesidades dos praceiros e das praceiras. Sempre. Non xogamos a ser arquitectas, nin a ser enxeñeiras. Vamos da man das súas necesidades e confiamos sempre nos equipos técnicos. E si hai modelos, creo que falamos aquí cando presentamos esa memoria valorada para a subvención do proxecto. Hai proxectos de praza de abastos que apostan por espacios polivalentes, multidisciplinarias, donde ademais de praza de abastos son moito máis, son un espazo de ocio. Bueno, a nosa aposta é outra. Creemos no emprendemento da xente xove, na aposta polo rural, no produto de kilómetro cero, en abastecer o noso pobo con produto de kilómetro cero, sí, é outro modelo, é o noso, avalado ademais polo uso, polos resultados económicos e polas exixencias dos nosos praceiros e praceiras. E tano, sí que a veces hai que mirar o pasado, porque igual non teríamos tantos problemas se ninguén se ocupara de tirar a praza de abastos que existía aquí. Igual ese edificio si quedaba para proxectos de outro tipo. Así que de vez en cando sí que hai que mirar atrás, ser críticos, ser exixentes e ver o que convertiron a praza de abastos e no que, con todos, seguramente, moitos erros que cometemos, seguramente, moitas cousas que mudaríamos igual que eu mudaría agora mesmo da miña casa, pero transformamos da man dos praceiros e praceiras esa praza de abastos. E esta é unha moi boa nova que a Xunta de Galicia nos concederá esta subvención para acadar así a terceira fase da praza de abastos e concluir, por fin, que seguro que quedan moitas outras cousas que facer, pero polo menos ese proxecto vertebrador que tan bons resultados deu para a nosa praza de abastos. Votamos, pois, a favor dese proxecto de execución de cambio de pavimento e ascensor de montacargas da Praza de Abastos. Votas a favor? Unanimidade. E pasamos ao sexto e último punto, o expediente 989 de 2025, elevación da porcentaxe de gasto plurianual no expediente de contratación da obra da execución, cambio de pavimento e ascensor da Praza de Abastos. Adiante, Selene. Ben, pois neste apartado o que vimos é a dar conta dos cambios na distribución económica do gasto entre o 2025 e o 2026. Esta subvención é unha subvención de carácter bianual, o que implica que temos que dividir as obras, a inversión que vamos a facer entre 2025 e 2026. Cando nun principio se solicitou esta subvención, se considerou que o mellor sería comezar polo chan do mercado, xa que é unha gran demanda que teñen os praceiros e as praceiras, e, bueno, creo que é evidente a vista de todos os que mercamos ali, e xa no 2026 colocar o montacargas. Tras coñecer os prazos, tras reunirnos co persoal técnico, coas praceiras e cos praceiros, tras organizar os tempos e garantir a viabilidade técnica e económica desta proposta para garantir que poidamos manter a subvención, determinamos que o máis sensato era darlle a volta. E, polo tanto, que neste 2025 se colocase o montacargas e que no 2026 se cambiase o chan. Un dos aspectos a ter en conta para tomar esta decisión foi perxudicar o menos posible o traballo dos praceiros e praceiras, xa que, bueno, a maiores de todas as peixeiras que veñen aquí e nos visitan o mércores, o día grande da nosa praza, que dá gusto ver como se mantén esa tradición e Salceda de baixar o mércores, de comprar o peixe, de comprar a carne, a froita, comer o pulpo, tomar os callos, pois a maiores deses días a nosa praza paga 11 nóminas a 11 persoas traballadoras que durante o seu día a día desenvolven ali o seu traballo, non? Tivos en conta o seu criterio para que cando se cambie o chan se faga pois nos meses de menos traballo do 2026, xa que vai a ser difícil poder ter a praza aberta
bueno, pois cando se faga a obra, e o acordo entre todos e todas foi elixir pois os tempos un pouquiño máis débiles de traballo para aproveitar e facer esa obra. Ben, repito as miñas palabras do pleno 24 de abril en canto aos importes. Solicítase unha subvención de 123.059 euros para o ano 2025 e 122.677,10 para o ano 2026, falando dun total de 245.736,3 euros. E quero deixar claro que estes importes contemplan, como así se indicou en dito pleno, por un lado, a obra da que estamos falando xa aquí, o montacargas e o cambio de pavimento, así tamén como a elaboración dun diagnóstico estratégico de mercado da Praza de Abastos, un proxecto orientado á obtención de selo de mercado de excelencia, un proxecto, como lle dicía a Santi, para que a xente que traballa nas consultoras, que se dedica ao análise social, ao análise comercial, ao análise sociolóxico, á arquitectura, poidan analizar o noso tecido comercial, poidan escoitar as veciñas, os veciños, os praceiros, as praceiras, para descubrir os puntos fortes do noso comercio e tamén os puntos débiles, así que será posible que as veciñas que nos están escoitando dende a casa e vos aquí, pois vos crucedes con alguén que vos pregunte sobre o noso comercio, sobre a praza, que vos gusta, que non vos gusta, que cambiaríades, porque formaredes parte dese estudo de mercado e de análisis. Este proxecto supón 14.000 euros xa incluídos na cifra total subvencionada, sendo, polo tanto, 226.896,30 euros para o pavimento e montacargas, 14.000 euros para o estudo e diagnose do noso mercado, 4.840 euros para a dirección de obra e a coordinación de seguridade e saúde, e sendo todo este diñeiro financiado nun 80% pola Xunta de Galicia e nun 20% polo Concello. Ben, unha vez aclarado isto, neste punto propónse o seguinte cambio na porcentaxe de gasto bianual. Nun principio estaban destinados 106.639,20 euros para o 2026 como montacargas e damos a volta. Esa será a cifra que se gastará este ano, pasando a ser un importe maior no 2026 de 120.257,10 euros no cambio do chan. Palabras, Partido Popular. Ben, non na comisión infractiva, pois fixamos mención que se nos aclarara, porque aquí no que na resolución da Xunta, pois o montante total da subvención son 196.000 euros, e, sin embargo, o importe que ven consignado no contrato, nas características do contrato, figura 181.000 euros. Entonces non se nos aclarou porque onde sale esa diferenza. Despois acaba de decir a consellera que a consellera de área, algo que nos chama a atención, nos enviaba na comisión, a alcaldesa tamén reconocía que a obra había que justificarla antes do 14 de novembro, tal como se interpreta, ou polo menos nós interpretámoslo así, como ven na resolución da concesión da subvención. Sin embargo, se nos acaba de decir, financiarlo a obra en 2 anualidades. Nós, por que vemos, ou interpretámoslo de outra forma, nos entendemos que hai que rematar e justificar antes do 14 de junio. Entonces, 14 de novembro deste ano. De aí tamén o informe de intervención, que eu creo que vai nesa línea, que fai mención que o prazo de execución do contrato de 6 meses e atopámonos no mes de xullo, menciona. Eu entendo que vai nesa línea. Entonces, aquí hai unha interpretación, se ve que distinta. Entonces, a ver si nos podedes aclarar isto. E nós, desde logo, que vamos a estar en contra deste a favor. Ui, xa me estaba preocupando moito. Partido Socialista. Bueno, este punto evidentemente ten relación co anterior. Simplemente... Por favor, está falando o compañeiro Santi. Adiante, Xurxo. Quitando as dúbidas sobre a xustificación, que si se comentaron na comisión, as dúbidas sobre a xustificación da obra, o resto
este punto vai enlazado co anterior, polo tanto, se estábamos a favor da reforma, pois evidentemente estaremos a favor do punto este. Ok. Grupo mixto. Ben, depois de todo dito, o que queda por exclusivamente por decir é que é un aspecto técnico que se trae aquí polo tema de dividir a obra en 2 anos e non hai, fora das asociacións que se puxeron, non hai outra cousa de debate. Gracias. Efectivamente. Segunda quenda, Selene. Sí, por aclarar as cifras, volvo a repetilas, a ver si desta vai. Colocación de pavimento de montacargas, 226.896,30. Dirección de obra, coordinación de seguridade e saúde, 4.840. Estudo diagnóstico, 14.000. Un total de 245.736,30. Do cal, o 80% son 196.589,04, co 20% do IVA, 49.147,26. Bueno, sí, a separación do IVE e o 80% financiado pola Xunta e o 20% financiado polo Concello. E dando resposta a outra das preguntas que fixo, a xustificación da primeira anualidade é o 31 de novembro de 2025. Sigue sendo un período moi corto, efectivamente, pero que a Xunta saca as subvencións con un marxe de tempo curtísimo, que para executar, bueno, logo, menos mal que suelen dar prórrogas na maioría das obras, pero o certo é que é moi difícil chegar a elas se non está o traballo feito. Xustificación da primeira anualidade, 31 de novembro de 2025. Ben, seguimos sin aclarar eses datos. Estamos de acordo que a concepción que o importe da subvención son 196.000 euros, pero, repito, o que se recolle no contrato que a subvención concedida son 182.500 euros. E a diferencia non é o IVA. Nós non vemos o IVA. Simplemente é eso. Tal como está a resolución, ahora, se a señora secretaria tamén o interpreta así, por mí é estupendo. Nós, tal como está a resolución da Xunta, hai que justificar a obra antes do 14 de novembro. Nós estamos en interpretación errónea. Bueno, pode ser. Por eso tiñamos esa dúbida. Despois, señora alcaldesa, dice usted a Xunta saca as subvencións tarde, non sei que diso. Ese chegou a resolución da Xunta, o proxecto só tiñan feito, porque o presentaron para pedir a subvención, lóxicamente. Non, a memoria valorada. Bueno, perdón, a subvención ya concederon e entrou neste Concello na primeira quincena de abril. Na primeira quincena de abril. Casi 4 meses máis tarde trae usted ao pleno. Esa excusa é unha excusa moi barata. É unha excusa moi barata. Non é así, non entrou na primeira quincena de abril? Rematou? Pregunto, non entrou na primeira quincena de abril? Eu pregunto, e a ver se me contesta. Ora, non me faga usted unha pregunta, logo non me deixe contestar. Espero que me aclaren por que estas diferencias. Preguntou si a... Non, preguntamos na comisión, non se nos deu resposta e seguimos sen dar resposta. A mellor fixamos nos ben malos cálculos. No, pon unha cifra aí. Cal é a cifra que me estabas preguntando? 181.000. 81 ou 87? Non sei de onde sale esa cifra. En que documento? Que non sei que cifra, de onde sale esa cifra. Primeiro vou mirar quen o firmou. Bueno, firma non ben. Firma non ben. Cuadro de características do contrato. Isto está no expediente. Sí, iso é un borrador. Un borrador de pregos. Cuadro de características do contrato. E aquí pon Consellería de Emprego, réxime de financiación prevista. Consellería de Emprego, Comercio e Migración, 181.517. É o que pon no expediente. E ese foi o que preguntamos, nada máis. A ver, iso é o borrador dos pregos e é a suma das dúas anualidades. Pero nós só preguntamos na comisión. Se ustedes
Xa preguntamos na comisión, non nos deron resposta. Pero, Joaquín, Estamos no pleno déixenos sin contestar. dar resposta. Déixenos contestar. Habrá que ver ben a documentación que se trae, que se non é a primeira vez. É curioso que fale de ver a documentación cando nunca trae os proxectos estudiados a comisión. Sí, Explica, Alex. Xa sei que se Quere refire. facemos nosos proxectos, muller, non Non se preocupe. interrumpa, deixe contestar. Joaquín, eu pensei que sabías máis de números, na verdade. A ver, aquí pon réxime de financiación prevista e pon, evidentemente, Consellería de Emprego 181.517 e o Concello o 45.379,26. Iso correspóndese ao 80% que lle corresponde á Xunta de Galicia e o 20% do Concello. É que ese é o 80% da obra do montacargas que, como ben lle dixo a miña compañera Selene, son 226.800. Bueno, Joaquín. Joaquín. Mira a resolución da Xunta. A resolución da Xunta Cuánto é o importe incluye concedido? 80... Por favor, estou falando. Bueno, Por favor, apague o micro. Gracias. A ver, Joaquín, a Xunta, a resolución é polo 80% da subvención e unha subvención que non só incluye o que se está contratando agora, que o que se está contratando agora é o pavimento e o montacargas, pero aparte está a coordinación de seguridade e saúde, aparte está a dirección de obra e aparte está o estudio de diagnose de mercado que lle dixo a miña compañeira, e que non intente confundir a veciñanza. Por favor, Joaquín. pero si nadie entende confundir a veciñanza, señor Alejandro. Guarde un pouco de respeto. Volvo a desglosar. Nadie entende Última confundir vez, a veciñanza. Eu un segundo, lle digo os 181.500 vamos a ordenar as euros. intervencións. De onde sale? Nada máis. Vamos a ordenar as intervencións, por Nada favor. máis. É o que está Preguntou vostede Eu non onde sei se sei de números ou non sei. Joaquín, Vostede non debe saber moito. sexa educado, respete a presidencia e respete as quendas, que non tiña palabra. Eu doulle sempre a palabra que ao seu turno, nos seus tempos. Non me pode acusarme de moitas cousas, pero diso non. Selene, Alex, xa está, debate concluído. E o acordo está supervisado por Secretaría, está conforme. Si ten algunha queixa, fago no Departamento de Intervención e será mudado, pero estou segura de que non existe, as explicacións foron dadas. Pasamos á votación. Por favor. Pasamos á votación do expediente 989/2025, elevación de porcentaxes de gasto plurianual no expediente de contratación da obra de execución de cambio de pavimento e ascensor na montacargas na Praza Abastos. Votos a favor? Unanimidade. Rematamos este pleno extraordinario. Desexo que disfrutedes todos e todas do verán e especial atención, por favor, os incendios forestais. Temos que ser todos cómplices e involucrarnos para que os nosos montes non ardan. Onte ardeu na parroquia de Budiño e hoxe durante a sesión plenaria estuve bastante atenta ao móvil porque era Entenza, a parroquia de Entenza, na que se estaba producindo un incendio. Gracias unha vez máis á colaboración de Protección Civil e de todos os medios que conseguiron tanto onte de madrugada como agora en Entenza que os lumes se extinguisen con rapidez e non causase danos maiores. Temos que ser todos cómplices e loitar contra esta situación que é moi complicada, non só para o medio ambiente, sino para as vidas. Solo mostra delo hai que ver o que está pasando noutros concellos, en outros anos e agora máis recentemente na Cañiza. Fagamos todo o posible por colaborar e denunciar situacións de risco. Como dixen antes, bo verán, bo estreno, Óscar.